Xa son 4 irmáns, e se xa andan seguido. Da caixa de aforros e todo xa non salen dali, como lle dan eses cartos. Que hai moita inseguridade, que non podes estar tranquilo. As pelucaras xa fechan as portas e todo. Entran e collen o que se, eles marchan e... Entran en casas, non é? Estou na casa, vou abaixo e fecho. Sin embargo, antes quedaba de día e de noite, a casa está aberta. Nese relato falannos de medo, de inseguridade e atención porque hai pegadas que quedan en establecementos. Fíxense, este ocorreu na madrugada do domingo ao luns onde intentaron entrar. Sí, un chaval é de Brión e os outros son 4 irmáns xa son daqui. Colleron aí a un que lle estaba roubando unha botella de aceite, colleron entre a dependiente máis a jefa, tentaron que non se escapara. E ao final escapou, pero bueno, chegou a policía e acabou non collendo. Pouco a pouco, se non se poñen medidas, vai ir crecendo seguramente. Eso está máis que claro. Eu, para mí, eu creo que irá peor, Vostede, na súa filla, sufrir un episodio de violencia. Ela traballa de cajera no supermercado e iba a ingresar a recaudación. E ela encontrou ali un número, en riba do dispensador de números. A señora que había ali, este número? E dixolle a señora, non, unha que veu aí non quixo esperar e deixou no. E dixolle ela, bueno, pois tome usted que está diante miña, e o seu número era anterior a esa señora. E di a señora, non, meniña, non, deixa que total, ti vas para traballar, eu non teño presa. E estaba ali a Iraches, e dixolle, non, pois dame a mí o número. E dime a miña filla, non, a ti non te lo doy, yo se lo ofrezco a la señora que está delante mía, e non vou ir delante de ella, tú viniste máis tarde. E vai ela, colla, dalle un cabezazo a miña filla, colle, botella a man ao cuello e empuja así contra un coche. Que pasou? Que en este tempo a min chegoume unha denuncia de que ela que dixo que eu contratara un sicario. Terminas denunciada a ti? Sí. Porque supostamente, según esa denuncia dela, que contrataras un sicario. Sí. Eu penso que son máis adictas ao consumo. Provoca continuamente. Incluso xa che dixo, cando foi da peluquera, hasta se meteu ca filla da peluquera para buscar a peluquera. A mí todo o mundo me di, cuidado, ela o que quere, que lle pejes para cobrar.